internacional y del abogado del Estado de nuestra compañía. O 1 de xaneiro de 2013 haberá un sistema que garanta a competitividade de Alcoa. Ese, polo menos, o compromiso que hoxe anunciou o ministro de Industria, José Manuel Soria, na súa visita, Bernardo Montaña, ás instalacións da empresa no concello lucense de Cervo. Así é, José Manuel Soria non especificou en que consistirá ese sistema, pero asegurou que a competitividade da tarifa eléctrica para os grandes consumidores de enerxía seguirá sendo a mesma agora e a partir do mes de xaneiro do ano que ven. Anunciábao así esta mañá despois de reunirse con responsables da compañía e tamén con membros do comité de empresa que dende hai meses agardan por unha solución que permita garantir a continuidade da actividade industrial da Alcoa. Conseguir unha tarifa eléctrica competitiva para os grandes consumidores. Ese é un dos compromisos que hoxe anunciaba o titular de Industria nas instalacións de Alcoa en San Cibrao. O obxectivo, segundo José Manuel Soria, é garantir a competitividade das 6 plantas españolas da empresa de produción de aluminio, polo menos dixo no que afecta aos custos de enerxía eléctrica. El compromiso firme, inequívoco, claro, rotundo del Gobierno para que Alcoa y el conjunto de grandes consumidores industriales de energía eléctrica en España puedan seguir siendo competitivos y puedan seguir apostando por la economía española como lugar de localización de sus inversiones. Tras o anuncio, dende o comité de empresa recoñecían que agardaban unha solución máis detallada e inminente por parte do Goberno. Máis esperanzado, aínda que cauto, se amosaba o representante de Alcoa en España. Es verdad que el tema todavía no estamos ahí, pero estamos trabajando. Queda un camino que recorrer y nosotros tenemos el objetivo de recorrerlo junto con la ayuda de las instituciones y esperemos que al final tenga un final feliz. O próximo 31 de decembro vence o actual contrato da compañía Alcoa en España. Unha tarifa eléctrica competitiva pode ser clave para que a multinacional non decida marchar do noso país. A factoría de San Cibrao ten ademais outro problema, o atraso na construción da rede de gas, un investimento de máis de 26 millóns que de momento está pendente do visto e prace do Ministerio de Medio Ambiente. Goberno e Comunidade